O Goberno Central propón un Real Decreto no que se inclúe impedir deixar no mar as nasas do polvo. O sector denuncia que esta nova medida é inviable polos riscos que implicarían para os pescadores. A Secretaría Xeral de Pesca remitiu ao Consello do Estado un novo Real Decreto a través de regularíase a pesca en caladoiros nacionais, actualizando 7 decretos e refundindo un, introducindo tamén novidades como a que impediría deixar caladas no mar nasas de polvo. Na actualidade, os naseiros non teñen a obriga de sacalas, pero con esta medida deberían levarse a porto durante o período mínimo de descanso semanal de 48 horas. Non sei que queren tamén penso que están invadindo outras competencias, non? Ou competencias que son autonómicas, que son da Consellería, xa no seu día xa fomos a xuicio por iso mismo, xa se ganara o juicio, e, bueno, iso non é unha competencia que é autonómica, non solamente autonómica, senón da nosa propia Consellería, que estamos falando de aguas interiores, e en aguas exteriores hai que recordar que o marisqueo, en cousas de marisqueo, a Consellería ten competencia hasta as 200 millas, non hasta as 12, senón hasta as 200 millas. Entón, é unha cousa que non é normal. Iso ten que recapacitar e darse de conta que é unha competencia nosa. Se non se fai caso ás nosas alegacións e ás nosas que se está pedindo, pois veremos na justicia outra vez. O tamén patrón maior de Ribeira apunta que esta norma, que afectaría a 1.200 embarcacións en Galicia, é inviable para o sector ao verse reducida a seguridade dos traballadores. A flota é pequena, as nasas pesan moito e a cantidade de nasas que lle pertenecen a todo iso é inviable. Non vas a botar 2 días levando para fora, mas traendo para a terra. Iso é inviable. Hai que traballar como hai que traballar, con sentido común, como está facendo hasta agora. Xa se alegou que era por temas de seguridade, e aí estamos. O Real Decreto aínda non está aprobado, xa que se trata polo momento dun borrador que o Ministerio de Pesca enviou ao Consello do Estado para ditaminar se se axusta ao ordenamento xurídico. Pero, de momento, nós estamos en alerta porque estamos vendo que especialmente a Galicia e o sector pesquero se nos está atacando por todos os lados, tanto por parte de eólicos marinos, el lei de costas, por todo. Incluso polo tema de planes de marisqueo e por todo o canto vai. Entonces temos que estar preparados porque non vemos normal iso que está pasando. Pois máis ben perseguidos, como se nos quixeran sacar de diante, habrá outros intereses que nos queremos que sí, porque están nos demostrando día a día, ainda non saliron os POEN, polo tema dos eólicos marinos, e xa está empresas, moitísimas empresas que se fixeron, os planificaron o sitio onde van a ir, nos mellores bancos de pesca que temos no sector, todo o sector da pesca, e estamos vendo que é un ataque directo, que se estorbamos, sacarnos de diante para facer eles os negocios que queiran.